O sector bateiro celebra que estea habendo cría nas cordas colectoras e non lines, unha alternativa cada vez máis efectiva para conseguir cría e non depender só da mexilla que naza nas rochas. O 2026 está a ser un ano complicado para o sector bateiro. A mortaldade derivada do episodio de temporais que iniciou o exercicio afectou as bateas na Ría de Arousa. Esta situación, unida á falta de captación da mexilla, levou a Consellería do Mar a ampliar a campaña de extracción ata xuño. Os profesionais puideron abastecerse de cría para as bateas. Tamén hai sistemas alternativos para captar cría, como as cordas colectoras. As cordas colectoras, eu sei que por aquí na Ría da Arousa, en general, nós temos bateas en distintas zonas, eu e a miña familia, da ría, donde non solemos coller cría da pesca, botámola todos os anos, nós probamos igual, pero non solemos coller. Sin embargo, este ano foi máis ou menos todo por igual, unhas zonas máis que outras, porque o desove móvese, fíjase máis nunhas zonas que noutras, pero en casi todos houve un nivel de captación bastante alto de cría do que é de colectoras. Entonces, por un lado, aí xa estamos salvados porque non tens que depender tanto das rocas, non? E iso xa foi, xa che digo, a mediado marzo, abril xa sabías máis ou menos que xa había que estabas un pouco safo, digamos, que, un respiro. Pero, sin embargo, pois a xente que ao mellor lle morreu máis a cría, como dixen, de enero, tal, tuvo que ir a buscar a roca. Pois eu sei que houve tamén un desove, había unha criña xeitosa, porque eu tamén fui en junio, sei que sí. Afirma que foi preciso ir en xuño a ampliar o prazo porque houve poucas mareas vivas e coincidiron en varios días festivos no medio da campaña, polo que non puideron ir a por mexilla ás rochas. En maio houve moi poucos días, digamos, factibles para traballar, non? Porque tens que ir na marea viva e abaixo de todo. Entonces, claro, limítache moito. Ademais, as boas mareas, as boas secas que coincidiron con puentes e festivos, este ano coincidiron, Semana Santa, que se coinciden sempre, San José, demais. Entonces, pois limítache ainda por riba o rango de maniobra, porque fin de semana e festivos non podes ir a traballar, non podes recoller a cría. Entonces, pois foi un cúmulo de circunstancias que houbera que alargarse esa recollida. O sector ten en marcha diferentes proxectos para poder obter mexilla de forma alternativa ás rochas. Ademais das cordas colectoras, está tamén o long line. É outra maneira de artefacto, por así dicilo. O long line é un cabo madre con cordas, é fijado nunha zona con bollas, como podría ser unha batía. Que pasa? Que é un pouco máis práctico para según que zonas de sin moita profundidade, mar e demais. Digamos, por estruturas, non? No caso dos long lines, tuveron bastante boa captación este ano. Que pasa? Que hai que situalos, digamos, en lugares estratégicos onde, pois, por corrientes, por informes, sabes que xa hai proliferación tanto de cría, o sea, o que é o desove, non? E sabes que por ali, que é unha zona de fijación máis ou menos estable todo ano, non que colle todo ano, pero que se vai repetindo e sabes que por esa zona aproximadamente, pois, sempre hai desove, e sempre pega, e sempre hai. Este ano, pois xa foi un ano de captación prácticamente, polo menos na nosa ría, prácticamente de todo, de dentro a fora. Fora de depredadores, pois sí que houve bastante cría. Algo que celebran os profesionais para non depender só das rochas para abastecerse da cría para as bateas.